Como Eurovegas ou mesmo como temporeiros da automoción, así cualificaron responsáveis da Federación de Industria da CIGA a proposta de regresión que plantexa PSA Citroën para a factoría de Vigo. Non, se non en este momento estas medidas a ver a Eurovegas como cando as deu, estaríamos todos escandalizados. Como isto parece que é unha medida de unha empresa seria, entre comillas, pois parece que o escándalo é menor, non? Unhas voces que se suman ao da propia sección sindical da CIGA en PSA, que está a realizar asembleas no interior da fábrica para denunciar unha involución que liquida o convenio asinado hai 2 anos, alén de rexeitar estes planos na comisión constituída a tal efecto. Éramos 10.000 e pasamos a 5.000. É dicir, a man de obra directa baixou. E ao mesmo tempo, cuadros e xerarquía de taller incrementou o seu número, con salarios multimillonarios. A transnacional francesa pretende baixar os salarios un 5% e conxelalos até 2019, ademais de recortar as pagas extra nun 50% e reducir un 33% a prima de obxectivos. A proposta inclúe tamén unha rebaixa da antigüidade do 10% e a súa conxelación perpetua, polo que non se xerarían novos trienios. Ao mesmo tempo, eliminaríase o complemento de presenza e reduciríanse a metade outros como o fixo de noite, nocturnidade, cabina de lacas e fin de semana. O número de licenzas reduciríase ao mínimo recollido no Estatuto de Traballadores. Pero o que pretende Citroën é, en vez de 14 pagas, ter 11. Traballades 12 meses, cobrades 11 pagas e nada máis, e perdedes 3, ese é o que está propoñendo. Unha situación que acrecenta a precariedade dun importante sector que non chega aos 700 euros. Hai en este momento 600 compañeiros traballando con, e podedes velo, con nóminas de 700 euros. Nos nos preguntamos se estes compañeros tamén se lle vai aplicar a reducción salarial. Con unha flexibilidade brutal, estes compañeros tenen 4 horas que poden ser ampliadas hasta 9 diariamente. Para a Federación de Industria da CIGA, a campaña coactiva coa que PSA infundiu medo sobre o futuro da planta de Vigo non é máis do que unha cortina de fume para rebaixar as condicións de traballo. Esta campaña, que culminou cunha nova victoria do Sindicato Amarelo nas recentes eleccións sindicais, pivotou en torno a unha cuestionável concorrencia con outras factorías de PSA na Europa. Sinalaron, ademais, que a Xunta leva concedidos máis de 100 millóns de euros nos últimos 5 anos en subvencións, a mesma cifra que PSA conta con aforrar. Citroën, con esta medida vais a aforrar máis de 100 millóns de euros a conta do bolsillo dos traballadores e da precarización das súas condicións laborais, que é a mesma cantidad que o outro día tamén, en esa, cando o director de Citroën facía estas declaracións, o propio conselleiro da Xunta lle dicía que son eses 100 millóns de euros tamén que a Xunta lle dera ao sector do automóvil nos últimos 5 anos. Pois o mismo que lle dou a Xunta de subvención nos últimos 5 anos é o que pretende en este momento, pois, sacar de Citroën o conxunto dos traballadores. Por todo isto, e apostando polo futuro da planta, reclaman que se deixe de criminalizar os traballadores por unhas condicións que hoxe en día xa son precarias e que se centren en atopar novas solucións organizativas e logísticas, alén de rebaixar os desproporcionados salarios da directiva. Si realmente precisan recortar custes, teñen aí un colectivo importante en xerarquía, en cuadros, que moitos deles nin se coñecen quenes son, para poder levar a cabo esa medida de recortes. Aquí o que se ven é un chantaxe aproveitando toda a coyuntura que temos en este momento. Pero hai que entender que Citroën como tal é, se queremos, é unha anomalía dentro das relacións laborales en esta cidade. Finalmente, chamaron a constituir unha fronte contra os planos precarizadores en PSA, unha regresión que afectaría incluso as auxiliares que nos últimos meses deron a batalla en prol da melloría das condicións de traballo, como Denso ou Treves. Nesas reunións, o posicionamento da central sindical da CIGA é un, e é que os traballadores non se lles pode quitar ni un solo céntimo, e nada de máis recortes. Non seguimos apostando pola planta de Vigo como CIGA, creemos que ten que haber novos modelos, creemos que ten que haber proxecto industrial, pero non vale a calquera precio, non vale a calquera precio, e iso é o que lle queremos dicir clariño a Citroën, non vale a calquera precio.